O Grupo Morat chega a Noia o próximo mércores 1 de agosto. A cita de alcance internacional terá lugar no IES Campo de San Alberto ás 10:30 da noite. As entradas xa están á venda na páxina web Eventbrite. Tamén se poderán mercar este venres 27 de xullo dende as 8 da tarde ata as 10 da noite na taquilla do Coliseo Noela. O prezo das entradas é só de 10 euros. Dende o Concello animan os veciños de Noia e dos municipios da comarca a participar nesta importante data para a música en Galicia. O concerto celebrarse no Instituto IES Campo San Alberto ás 10:30 da noite. As entradas están á venta en internet na páxina Eventbrite e tamén no Coliseo Noela entre 8:30 e 10 da noite. Bueno, pensamos que é unha sorte poder contar con un concerto deste tipo. Vamos a ver a resposta do público que vamos tendo. As entradas teñen un custo de 10 euros. O grupo colombiano só actuará 2 días en Galicia, o 31 de xullo en Vigo e o vindeiro 1 de agosto en Noia. Invitar a todo o mundo que queira vir a ver un concerto a nivel internacional dun grupo colombiano que se chama Morat, que solo estará en Vigo o día 31 en Noia o día 1. Un concerto para todos os públicos que se poderá desfrutar en familia ou en compañía dos amigos. O Executivo confía no éxito desta importante cita para Noia e esperan que o IES Campo de San Alberto estea cheo de xente.